gandeiros falaron de vacuno, pois a mí tócame falar de cabras. Bueno, Xía mencionou as cabras na súa explotación, o cal agradezo porque así síntome menos solo. E bueno, creo que esta charla de experiencias de control da matogueira con cabras que me dixo Eloi que tiña que dar, entendo que ven pola zona na que estamos, non? Donde o tipo de matorral pois adáptase bastante ben a esta especie animal, donde o toxo é prácticamente residual, a composición botánica do matorral é distinta á zona húmida atlántica, ao norte de Galicia. E, bueno, vou vos contar algunha experiencia que temos realizado no Centro de Investigacións Agrarias, algún outro estudio que me parece interesante sobre o efecto do pastoreo con gando caprino no matorral. Bueno, para empezar, dicir que sempre que se fala de incendios nos montes sempre se menciona a matogueira. Eu si quería dicir que ás veces falase con certo desdén do matorral. O matorral non é algo, a matogueira non é algo malo per se, simplemente son especies vegetais que nacen naquela zona porque están adaptadas. E o problema ven cando iso non se xestiona, se produce unha acumulación de biomasa moi elevada e despois produce o ciclo lume-abandono, non? A matogueira foi moi utilizada no sistema tradicional en Galicia, utilizábase, bueno, cortábase e utilizábase como cama do ganado, como alimento, pero coa chegada da agricultura moderna, digamos que perdeu a súa utilidade e, como consecuencia diso, pois encontrase actualmente en gran medida abandonada, non? Dá lugar a un elevado risco de incendios e cando se quere aproveitar con gado, en xeral, non ofrece condicións nutritivas e de apetecibilidade para criar a maior parte das especies animais, non sempre, pero se queremos ter un sistema de produción rentable no que os animais pairan todos os anos e teñen unha boa condición corporal, pois ter solo matorral, matogueira é complicado. Existe a posibilidade de transformar a praderías, que é o que fai a maior parte da xente, non? Transforma a matogueira a prados, pero hai zonas pois, de difícil transformación, moi pedregosas, que non se poden transformar, e o gando pode aproveitala en certa medida. E dentro das especies animales que máis se utilizan aquí, a especie máis adaptada a consumir o matorral, ou a que consume máis especies de matorral, é o caprino, e isto pois, é o que pretendo demostrar cos resultados que vos vou mostrar a continuación. Bueno, a primeira diapositiva é un estudio que non fixemos nós, é un estudio do Serida, que é un centro de investigación de Asturias, e aí o que fixeron foi colocarlles collares GPS a vacas, ovellas e cabras, e aí eles o que tiñan eran superficies onde tiñan o gado en zonas onde había prado e matorral. É dicir, podían elixir, o gando podía elixir en que zonas estaba. E co GPS do collar, pois determinaron que porcentaxe do tempo estaba cada especie animal en cada tipo de... ben en prado, en verde, aí na gráfica de abaixo, matorral en amarillo e pinar en verde oscuro, non? E como vedes, o gado que pasaba a maior proporción de tempo no matorral eran as cabras con bastante diferencia, non? É dicir, que a preferencia deste gando polo matorral, pois a especie máis adaptada eran as cabras, non? Despois aquí é outro resultado que me parece moi ilustrativo dun estudio que non se fixo aquí, este é un estudio feito na sabana, pero os resultados creo que se poderían transferir directamente aquí, que fala do grau de solapamento da dieta nas distintas especies animales. As dúas especies que máis solapamento teñen na súa dieta son as vacas e os cabalos, que prácticamente comen a maior parte das cousas que comen son moi parecidas. E a especie animal que menos se solapa coas outras, no tipo de plantas que come, é a cabra en todos os casos. Iso pois, aporta certos beneficios, hai outros estudios tamén do Serida onde demostran que ter un pastoreo mixto de cabras con becerros ou con vacas favorece o crecemento dos becerros e a ganancia de peso do vacuno porque as cabras pastan especies que as vacas non comen. Estes tamén son resultados de outro estudio do Serida,
donde mostran a acumulación de biomasa que ten lugar en parcelas pastoreadas con ovino, con caprino e en pastoreo mixto. En dúas situacións, nunha delas a superficie mellorada, que eles chaman superficie mellorada, a superficie que transforman a pasto do 50%, e noutro do 33%. En ambos casos, vese como a acumulación de biomasa cando pastoreamos con ovellas, sobre todo de toxo, é moi superior nas ovellas que nas cabras, e esta maior que no pastoreo mixto, non? É dicir, que as cabras serían bastante máis eficientes que as ovellas, reducindo a presencia de toxo, a acumulación de biomasa de toxo. E aquí vese os gramos de materia seca por metro cuadrado desas parcelas. Vedes aí a diferencia, neste caso era de rebrote do toxo, a acumulación de biomasa comparando as parcelas de ovino e de caprino, onde a diferencia pois é moi importante. Bueno, nos resultados destes estudos mencionan que o gando caprino, dada a súa particular conduta de pastoreo, parece a especie mellor adaptada para o aproveitamento dos brezais toxais, e a que maior grado de complementariedade pode ofrecer ao ovino ou ao vacún na utilización destas cobertas vegetais dominadas por especies leñosas. E abaixo falan das ventaxas na superficie de matorral do caprino, dicen que permite reducir a biomasa de especies leñosas, toxos e brezos, deixando accesibles para os outros herbívoros domésticos as herbáceas que se encontran no fondo da estrutura vegetal. E tamén dice que permite, o pastoreo con caprino, transferir semillas do trébol desde a zona mellorada, desde os prados, á zona restante do monte, xa que pastan os tréboles despois do período de floración. Bueno, na finca que ten o Cian, na finca Marco da Curra, que é unha finca que originalmente era de monte, na que se fixeron estudios de transformación do monte a pasto, temos ali vacas, ovellas e cabalos, decidimos empezar cun rebaño de cabras no ano 2011, porque, bueno, queríamos tamén facer estudios con esta especie animal, empezaba a salir o tema da cabra galega, entón pareceu-nos interesante, porque ademais había certas parcelas da finca que empezaba a haber unha acumulación de matorral que as outras especies animais non comían. Por exemplo, fixadevos nesta parcela, donde hai unha gran ocupación da superficie por silvas, e iso iba ganando terreno cada ano. Estas eran parcelas que pastoreábamos con gando equino. Entón, bueno, en certa medida, pois, por iso tamén decidimos traer as cabras, non? Queríamos ver o efecto, ver se éramos capaces de controlar iso coas cabras. Fixadevos nesta foto, fixadevos neses dous paus de luz, porque despois poñerei tamén a mesma parcela anos despois. Era unhas parcelas onde tamén había rebrotes de árboles e arbustos, había pereiras bravas, sanguiños, había, bueno, carballos, bidueiras, salgueiros. E, bueno, tamén queríamos ver o efecto sobre ese rebrote co gando caprino. Entón, ao pouco de meter as cabras, xa digo, empezamos no ano 2012, o primeiro que observamos é que deixaban as silvas totalmente arrasadas, non? Fijadevos aquí como solamente quedan unhas poucas follas arriba de todo onde non dan chegado, arriba das matas onde non dan chegado, non? Foi o primeiro efecto que vimos, que aquilo quedaba totalmente arrasado. Bueno, outra perspectiva, tamén vimos que comían outras especies, non só as silvas. Os fieitos eran capaces de pastorealos en parte, non os consumían totalmente, e non son capaces de eliminalos, é dicir, de cortalos pola base, que ese pastoreo sucesivo nos fieitos e que fai que vayan desaparecendo, pero sí que os pastoreaban en certa medida. E aquí tedes a mesma parcela 3 anos despois, no ano 2015, fijaos, aí están os paus da luz que vos mencionaba, queda por aí algún toco de silva, algún pau, pero xa nada que ver coa foto anterior, con esta de aquí, fijadevos, esta é a seguinte foto, unha perspectiva máis de abaixo. No ano 2015, no ano 2017, a mesma perspectiva, xa prácticamente non queda nada de matorral, nin silvas, nin arbustos, nin árboles. Esta é unha foto, pois, de Antonte, que saquei a mesma parcela, vedes, aló no fondo as cabras deitadas, onde prácticamente non queda nada de matorral. Aquí tamén fixemos un estudio onde avaliamos a cobertura
do suelo das silvas en 4 parcelas e vimos que o porcentaxe de coberturas de silvas disminuía moi rápido en todas elas, como vedes aí nas 4 parcelas no que avaliamos, en prácticamente 2 anos a proporción de silvas que cubría o suelo baixou moitísimo e encontrábase en todas elas por baixo do 1%. Aquí teño un pequeno vídeo dun día que cambiábamos o rebaño de cabras, iban a unha parcela nova, onde había erva, onde había unha mata de silvas, e aí se ve, non se ve, non funciona. A mellor porque non copiei o vídeo, non copiei o archivo do vídeo. Bueno. Sí que se ve. Aí as tedes, como se lanzan as silvas, obvian as ervas, bueno, tíranse a matogueira de silva como se fora a fonte das patacas fritas, non? Despois fixemos un proxecto que empezou no ano 2017 en colaboración con un centro de investigación de Asturias, o Seridas, que xa mencionei antes, co outro centro de investigación de Cantabria, o CIFA, e co Centro Tecnolóxico da Carne, e nun dos ensaios que fixemos ver o efecto do gando caprino e do gando equino, que sabíamos que eran as dúas especies máis eficientes á hora de consumir matorral, o efecto do pastoreo con esas dúas especies no rebrote do matorral. Utilizamos bestas de pura raza galega e cabras, facendo nas zonas de ensaio 2 pastoreos anuales, e fixemos 3 repeticións para cada especie animal, 3 parcelas para as cabras e 3 para as bestas. Partimos dunhas parcelas nas que había matorral con distintas especies vegetais, onde xa había unha acumulación de biomasa bastante importante, e o tratamento que fixemos ao principio foi evaluamos que porcentaxe de especies vegetais había aí, que cobertura do suelo había, que especies vegetais cubrían o suelo, e despois fixemos un desbroce da superficie, no ano 2018, desbrozámoslo todo. E despois metimos os animales na primavera seguinte. Non abonamos, non encalamos, porque nós o que queríamos era que rebrotara o matorral para ver precisamente o efecto do pastoreo sobre o matorral. E na primavera seguinte, co rebrote, metimos os animales. Vedes que había o rebrote de distintas especies vegetais, distintas especies de matorral, herbáceas, e tamén deixamos unhas zonas nesas parcelas onde o gando non podía entrar para ver como evolucionaría a vegetación de non ter lugar o pastoreo. Aí tedes o rebaño de cabras nunha das parcelas, e o que medimos aí foi, de novo, a cobertura do suelo polas distintas especies vegetais. Separamos en herbáceas, matorral, árboles e arbustos, suelo desnudo e materia morta. Dentro do matorral diferenciamos diferentes especies: toxo, piorno, silvas, xestas, brezo e fieitos. Bueno, se miramos o que pasou cos árboles, na izquierda da gráfica, ao principio, vemos o nivel de cobertura antes de realizar o desbroce, cando aínda estaba todo o matorral en pé. Despois realizamos o desbroce, polo que a cobertura de todas as especies vai a cero, e despois vimos como iba evolucionando esa cobertura no tempo. No caso dos árboles, xa vimos que nas parcelas das cabras non rebrotaba prácticamente nada. Quedaba algún árbol adulto, que xa estaba antes, e que deixábamos para que lles dera sombra, pero o rebrote, como vedes en azul, nas parcelas das cabras estaba prácticamente por baixo do 0,5% de cobertura, mentras que nas parcelas dos cabalos a proporción de árboles iba aumentando porque non eran capaces de dominalos. De feito, se vedes aquí algunha foto, nas parcelas das yeguas, pois ves aí rebrote de salgueiros, de sanguiños, de bidueiras, outra parcela despois do pastoreo, onde os cabalos pacen moi ben a parte herbácea, pero os árboles non lles tocaban. Mentras que nas parcelas das cabras, pois esta é unha planta, un rebrote dun salgueiro, defólianas totalmente e vanas controlando. Como xa decía, algún árbol adulto non son capaces de reducilo, sobre todo os bidueiros, utilizábamos, como dixen, para deixarlle sombra, pero sí que había árboles de certo tamaño, sobre todo pereiras bravas e os salgueiros, que sí que eran capaces de, coméndolles a corteza, secalos totalmente. No caso das especies herbáceas, antes do desbroce tiñamos unha cobertura de en torno ao 30%, e unha vez que metemos os animales, pois tanto cabalos e cabras, máis no caso dos parcelas pastoreadas por cabras, iso aumentou moito hasta
estar por encima do 70% da superficie cobertas por especies herbáceas. Especies herbáceas que, en principio, pois, teñen moita menor susceptibilidade a ser queimadas. E, bueno, entendemos que esta diferencia entre cabras e cabalos ven pola maior preferencia dos cabalos polas especies herbáceas. De feito, se vedes as parcelas pastoreadas polas dúas especies, vedes como os cabalos prácticamente deixan as herbáceas arrasadas, mentres que nas cabras, pois, como prefiren o matorral, aínda queda bastante rechazo das especies herbáceas. Se nos centramos no matorral, pois, antes do desbroce estábamos en máis do 50% da superficie coberta por matorral, e despois do desbroce, pois, eso redúcese ata un 20% aproximadamente no caso das cabras e algo superior no caso dos cabalos. Isto vai aumentando lixeiramente no tempo porque nenhuma das dúas especies animais é capaz de controlar o 100% o matorral. Se nos metemos nas especies de matorral individualmente, de novo, nas silvas, un control moito máis efectivo das cabras, mentre que no caso dos cabalos iso vai aumentando linealmente. No caso dos toxos sucede ao contrario, é dicir, os cabalos controlan, pero as cabras non controlan, non fan que os toxos desaparezan. Sí que, como explicarei despois noutra gráfica, sí que os pastan, sí que son capaces de reducir a altura das matas de toxo en certa medida, pero non os eliminan. Esta é unha das parcelas pastoreadas por cabras, e vedes que hai matas de toxo, pois, que están aí e que as cabras non son capaces de reducir na súa totalidade. Sí que, como decía, vemos plantas despuntadas, sobre todo aqueles botes máis tiernos. As xestas, pois, redúcenas tanto cabras como cabalos, vedes que prácticamente as deixan no 0%. O estudio rematou en maio deste ano, 6 anos despois do resbroce, e prácticamente as xestas quedaban totalmente controladas. Que queden controladas non me refiero a que desaparezan, porque todos os anos hai rebrote destas especies, pero o gando é capaz de controlalo. O piorno, pois, ambas especies animais son capaces de reducilo a niveles máis baixos que antes do desbroce. E no brezo, pois, aínda que non encontramos diferencias significativas, parece que a cabra é máis eficiente controlando o brezo que os cabalos. Despois teño aquí un pequeno vídeo das cabras, pois vimos unha cabra pastoreando directamente o brezo. O vídeo non é moi bon porque o fixen co móvil. Xusto ao lado, outra cabra pastoreando as follas do rebrote de salgueiro, e xusto ao lado outras cabras pois comendo as follas das silvas, non? Vedes como pois as matas de silvas están prácticamente secas todas elas, e bueno, aí se ve o efectivo control que o gando caprino ten na matogueira. Agora mesmo o estudio continúa, pero o que quixemos facer foi ver que pasaría se no caso de facer un pastoreo mixto, mezclando cabras e cabalos nas mesmas parcelas. Nos fieitos, pois, bueno, o nivel de cobertura por fieitos é parecido a antes de realizar o desbroce, e ninguna das dúas especies animais foron capaces de eliminalos totalmente. E aquí no outono do ano 2021 fixemos unha comparación da cobertura dentro das xaulas de exclusión, dentro daquelas xaulas que cercábamos e onde o gado non podía entrar, e fora. E vimos que, bueno, no caso da matogueira, se nas parcelas pastoreadas por cabras e cabalos estábamos en torno a un 20% de superficie coberta por matorral dentro das xaulas, é dicir, onde o gando non entraba, estábamos xa no 80%. Fijadevos a diferencia tan grande que hai de utilizar ou non utilizar pastoreo. E aquí, nesta gráfica, mostras a altura das distintas plantas dentro e fora desas xaulas. Vese como, por exemplo, no caso do toxo, que dicía eu que as cabras non eran capaces de controlalo, pero sí controlan a altura en certa medida. Son capaces de pastorealo porque onde non pastoreaban estaban por riba xa as matas de toxo de 80 centímetros de altura media, mentras que na parcela das cabras a altura media era máis reducida. Insisto, non eliminan os toxos, pero sí que teñen a capacidade de pastorealos en certo grau. E ao final, se miramos o que pasaba antes do desbroce
E despois do desbroce, 6 anos despois, ao rematar o estudio, vemos que o desbroce e o pastoreo con cabras permitiu aumentar en gran medida, prácticamente duplicar a proporción de superficie coberta por plantas herbáceas, reducir moito a proporción de suelo coberto por matorral e tamén, en parte, pois, por especies arbóreas. Aquí teño unhas fotos das parcelas das cabras, dúas parcelas unha ao lado das outras pastoreadas por cabras e por yeguas, onde nas parcelas pastoreadas polas yeguas se ve cada vez máis superficie coberta por silvas, rebrota de arbolado, mentras que nas cabras non se ve nada deso, vese herbáceas, fieitos e matas de toxo, pero, bueno, unha composición botánica moi distinta que se aprecia moitas veces moito máis no campo que nas gráficas, non? Sería unha parcela das yeguas e ao lado a parcela das cabras. Tamén determinamos a materia seca acumulada no ano 2021, no outono, dentro e fora desas xaulas. E vimos que solamente en 3 anos, desde o ano 2018 que desbrozamos ata o 2021, dentro desas xaulas acumulábanse o equivalente a 12 toneladas de materia seca por hectárea, mentras que nas zonas pastoreadas prácticamente estábamos entre 400 e 500 kilos de materia seca. O sea, unha reducción moi elevada da biomasa acumulada gracias ao pastoreo. E aquí vedes as xaulas de exclusión, onde é evidente a diferencia de matorral dentro e fora desas xaulas, onde se observa claramente o consumo do matorral polos animales. Aquí outra perspectiva, outra das xaulas na zona dos cabalos, onde se pode observar claramente pois a diferencia de altura e de densidade do matorral e como conclusión pois o efecto beneficioso que teñen as especies animais, neste caso cabras e cabalos, na reducción do combustible. E nada máis. Moitas gracias. Se hai alguna pregunta. Non que raza de vacas fixestes o estudio? De vacas? Non utilizamos vacas, eran bestas e cabras. Bestas e cabras. Utilizamos pura raza galega, as bestas, e utilizamos cabra galega. Ainda non temos un 100% de animales de cabras en libro xenealóxico, pero a maior parte sí que eran cabra galega. Decidimos utilizar as razas autóctonas porque parecían-nos máis aptas, bueno, as máis adaptadas, claro. Temos tamén outra raza de cabalos, temos hispano-bretos tamén, pero o que temos oído é que se metemos os hispano-bretos nos toxos pásanos regular, porque, bueno, non están adaptadas tanto ás zonas de monte como as razas autóctonas. E que decía as últimas cifras, bueno, a presentación foi moi interesante. Teste que prodigar máis. Eu, ben sabes que te obedezo a ti. Hai que facer máis demanda. Pero unha das claves de todo isto, do que falamos, porque isto é precisamente, estas jornadas son das actividades gandeiras fronte aos incendios, non? E feche a clave, tal cual. Territorios pastoreados, cabras, ovellas, podemos falar de animais. Pois eso, a cantidad de materia seca son 600 kilos por hectárea, ou 1000. Pero en 4 anos hai 12.000. Territorios non pastoreados. En realidad eran 3 anos. Viña salindo sobre 4 toneladas de acumulación. Non se pode esperar moita productividade porque, claro, é unha zona que non lle tocamos a nada, é dicir, un nivel de fósforo moi baixiño, prácticamente 3 ou 4 ppm, non encalamos nada porque, claro, nos queríamos que salira matorral, non que salieran herbáceas. É que eu, como son o máis vello que hai aquí, agora xa na reunión, xa que son máis vello, eu, claro, asistín a cando naceu eso. Acórdame que me atopei con un sineiro unha vez na Coruña, na Rúa dos Olmos, e contou a Fray dos Olmos, Maneiro, unha vez. E díxonos o que iban facer. E, bueno, daí sacamos, tamén había que resaltar a importancia que ten manter os sistemas de investigación, os que lles damos moi pouquinha importancia, pero son os que nos aclaran todo isto.
Se imaginade, en 4 anos son 12 toneladas de materia seca. En 20 é moito máis. Por iso, aquí, o Cabrel, Quiloma, Pobra de Mollón, e máis sitios, arden aproximadamente cada 15, cada 20 anos. Porque temos aí unha acumulación considerable e, ademais, moitísimo material xa que arde, non? Onde estaría parte da... O sea, non se trata de encher todo de cabras e de cabalos e de ter por todas as partes e a reducir a biomasa a cero, pero sí utilizarlo estratégicamente, sobre todo no corto plazo, animar a xente, facilitarle as cousas, como, sobre todo nos sitios que hai tantísimo territorio. E temos as bases técnicas para facer. E moitas veces utilizamos o dinheiro, eu recordo cando fixeron as Teixeiras Cervantes, pero bueno, ao final as cabras, en 200 hectáreas, pues reduciran de 2 metros a 15-20 centímetros a altura da matogueira. Ao final xa non tiñan de comer. Ao final xa non tiñan de comer. Sí, claro, que tamén tens que mirar eso. Eu decía pastoreo rotacional da matogueira, porque hai que lle deixar recuperarse, etcétera, etcétera, non? E as veces que puñera fema en Porto Marín, en un quinto. Fema de... Sí. Antes sí que había un motivo. Sí. Pero realmente es un premio, claro. Sí, un premio. Sí, non te aprofen ni nada. Pero eran uns castiñeiros, E tío. despois, pero os castiñeiros, é que hai 3 especies que non comen, ou que as atacan moi pouco. Atacan moi pouco a cerdeiga, atacan moi pouco a bidueira, e a nogueira. O sea, cando teñen xa... si son follas, sí, pero se non atacan moi pouco. En cambio, castiñeiros, freixos e todo eso, pues, son tremendos. Que teño da piedra, sí. Se é curioso porque non sei que algúns árboles que tiñan cexaces do porto deixámolos sin desbrozar precisamente polo tema da sombra. Por exemplo, nas bidueiras, pero é que nin lles tocaban. Non lles toca, non? Non lles tocan, non sei se é polo tema do olor, porque, non sei, polo menos probados. Pero os salgueiros, por exemplo, secábanos, comíanlles a casca toda roda e acabanos secando. Mira, para min hai tres especies que dixen, quizás xa máis, pero que teñen detectado esas, as nogueiras, as sabidueiras e as cerdeiras. Son as tres que, por lo menos, as nogueiras non lles tocan. É unha frase esa que utilizo do futuro está no pasado, por exemplo, aquí no Cabrel chegaron as canteiras e, todo o mundo, pues, empleos nas canteiras, pero antes deso o sustento da comarca era o mel, as castañas e as cabras, non había prácticamente outra cousa. Unha cousa tamén axudaba a outra, por exemplo, nos soutos vellos a cabra non fai daño nin na corteza dos árboles nin nada, e ainda encima axuda a mantelo limpo por debaixo, porque as castañas que quedan sin recoller volven a generar árboles novos que fan de combustible cando hai un incendio. Unha cousa axuda a outra, pero eso históricamente creo que existía. Cada aldea tiña o rebaño comunal donde cada veciño botaba as cabras que tiña o rebaño, tantas cabras por veciño, tantos días de tocaba o mes. Era outra maneira de gestión dos rebaños. Hoxe tamén co tema do lobo é moi difícil ter cabras soltas da maneira que pode sobrevivir unha vaca. Entón tamén é un inconveniente e é tamén outra das cousas por as que se abandonou o pastoreo con cabras, porque necesitan cuidado continuo de pastoreo. O sea, bueno, a parte das enfermedades, son moitas cousas que a cabra é un animal delicado. Que son cabras. Pero un cabrito tamén vale dinheiro. Meu sogro tiña moita gana de ter unha cabra como un cabrito. Entón comprou unha cabra. Comprou unha cabra e costoulle 25.000 pesetas con 2 cabritos, non? Entón comprou uns marcos. Pero como era un home moi estricto e as cousas tiñan que ser como un decía,
Pois o xoves vendeu a cabra e os cabritos. Que se non chegou o cabrito xa se subiu a unha ventana e tal, aquilo era intolerable. Bueno, no manexo das cabras, a esterilización e todo eso, deixamos para outro día. Hoxe chega a falar disto, despois ten as Temos complexidades. un partidor a 20 minutos, despois peganos aí os pinchos aí. Entón, os que actuaron aí, eu que vos entedes aí para as preguntas que chega a facer. Pero tamén é triste, por exemplo, eu son carnicero e aquí tamén é eso, non hai caso. Como é zona de cabras, é moi típico nas festas comer cabrito, é o plato estrella. E tamén é triste que prácticamente toda esta comarca, o sur de Asturias, bueno, bastantes regiones de España, están vindo os cabritos de Murcia, onde a auga é unha das cousas que non hai, que xa é inconveniente para ser ganadero. Non hai a vegetación, a cuberta de vegetación que hai aquí, o sea, non teñen o alimento que aquí nos sobra en moitas cousas.